Unha iniciativa que saca en Ourense a rúa o mellor da actividade creativa e artística da xente que se dedica ao grafiti, coordinados por Cristina de Paula. A iniciativa consistiu en pintar os armarios urbanos con distinta simboloxía e que enchen de cor as nosas rúas. Queremos extender este traballo a todos os riscos da ciudad que están como abandonados, mobiliario urbano que está moi deteriorado. Creemos que é para dar un pouco unha nota de color, de alegría, posto que en outras cidades xa se fai desde fa moitos anos, alcantarillado, contenedores, muros brancos, muros en obras. Home, nós estamos encantados ca proposta porque así deixanos mostrar a nosa arte na rúa. O que esperamos é que nos sigan deixando tamén outros lugares para poder seguir continuar con isto. Que a nos o que nos gusta é decorar a rúa e non manchar. That supersonic boom, y'all hear that spaceship? When I step inside the room, them girls go 8-8. Y'all stuck on super 8-8, that lo-fi stupid 8-bit. I'm on that HD flat, this beat go boom boom bap. I'm a beast when you